Dende hai anos, o Concello de Vilagarcía leva realizados numerosos investimentos na Praza de Abastos da Vila para mellorar o seu aspecto e a súa funcionalidade. Froito destas melloras e da gran calidade dos produtos do mercado, a Xunta anunciou que a praza recibirá a cualificación de mercado excelente. O Concello de Vilagarcía ten solicitado o recoñecemento de mercado excelente e así o vamos a trasladar e o vamos a recoñecer dende a Xunta de Galicia, o vamos a comunicar oficialmente para que ese reconocimiento sea efectivo. Vilagarcía vaya a ser, a Praza de Vilagarcía vaya a ser mercado excelente en Galicia. Este distintivo supón un certificado de garantía de que tanto a praza como os seus produtos son de primeira calidade. A ser ese escaparate de garantía, de calidade, de cara aos clientes, precisamente recoñecendo a través deste selo de mercado excelente os investimentos en infraestructuras, en servizos que se teñen investido durante os últimos anos e que de alguna forma permiten que nestes momentos haxa un servizo de calidade, que haxa tamén un elemento de atracción para os propios visitantes de Vilagarcía e, polo tanto, ser un elemento de vertebración desde o punto de vista da economía local. Dende o Concello celebraron a noticia e sinalaron a importancia que a praza ten para dinamizar Vilagarcía. Temos esta sorte os vilagarciáns e toda a xente da comarca, pero que ademais é un polo de atracción turística moi importante, pero para iso tamén pois as prazas teñen que, era o que estaba analizando co conselleiro, as plazas teñen que reformarse, as plazas teñen que modernizarse. En eso está traballando Vilagarcía, en eso está traballando este goberno municipal. A boa nova chegou nun dos días nos que a Praza de Abastos está menos transitada, con moitos postos baleiros ante a caída de clientes. Ambas administracións anunciaron tamén novas medidas. Dende a Xunta convocarán unha orde de axudas para equipamentos e dende o Concello realizarán diferentes melloras para modernizar a praza aproveitando os fondos europeos. Todas as iniciativas encamiñadas a dinamizar a praza e promocionar os produtos de proximidade.